A Mancomunidade do Salnés, a través do seu Plan Integrado de Emprego, puxo en marcha unha nova edición do curso de manexo de minicargadoras e retroexcavadoras. Neste taller participaron 17 alumnos e se formaron durante 70 horas. E o que se trata é, bueno, pois, que despois dun traballo que se fai pois, a diario desde a Mancomunidade de prospección nas empresas de toda a comarca, pois se sigue tendo por necesidade de man de obra de xente que manexe este tipo de máquinas, e en esta ocasión estamos formando 17 persoas, do cual 5, 25, o 25%, 5 son mulleres. Mediante este curso, os participantes aprenderán todo o necesario para manexar as minicargadoras e as retroexcavadoras. Bueno, estamos aquí ahora con la retroexcavadora y lo que estamos intentando hacer es aprender cómo mover la tierra de un lado al otro, el manejo de las palancas y eso. También tenemos prácticas con la barredora, con la mini pala. Estámonos enseñando a manexar tamén a seguridade para que non nos pase nada. E bueno, pois aquí estamos aí facendo distintos tipos de actividades, de coller terra, diferentes tipos de como anclar a pala para que non se balancee, á hora de coller peso e así. Como xa é habitual no Plan Integrado de Emprego, a presencia de mulleres aumenta en todos os cursos, incluso naqueles onde tradicionalmente escaseaba a participación femenina. Bueno, siempre ahí yo busco la oportunidad de aprender cosas nuevas y de tener nuevos conocimientos, porque uno no se puede quedar siempre en la zona de confort, siempre que tiene que ir a más. O Plan Integrado de Emprego permite aos alumnos aumentar a súa formación en diferentes campos, o que permite aumentar as súas posibilidades de inserción laboral. No tenía conocimiento de nada de esto, entonces me parece una buena oportunidad para fomentar la formación, que eso es lo que buscan mayormente hoy en día las empresas, personas que sean polivalentes y que se adapten a varios diferentes campos. A estas alturas, aínda faltando 5 meses para finalizar o plan, levamos un 60% de integración ao mundo laboral, co cual é un moi bo dato, non?, tendo en conta o momento que estamos atravesando. A Mancomunidade do Salnés realizará convenios coas empresas para que os participantes poidan continuar coas prácticas no sector privado. O obxectivo principal é que demostren as súas destrezas e sexan contratados.